Dun tempo a esta parte, os talleres de reparación de electrodomésticos non dan abasto. Están saturados de traballo, especialmente os de Pontevedra. Na cidade levan xa tempo con moitas avarías eléctricas a causa das borrascas, o que fai que a carga de traballo se multiplique e, por riba, hai falta de técnicos para facer os amaños. As continuas borrascas que padecemos desde hai semanas impactan tamén nalgo tan cotián no noso día a día como son os electrodomésticos. Os talleres que se dedican á súa reparación non dan abasto coa cantidade de avarías eléctricas que teñen que reparar, avarías nas que as condicións meteorolóxicas teñen moito que ver. Sí, sobre o 90% máis do habitual. Sobrecargas eléctricas e picos de tensión están detrás de moitas destas avarías que afectan tanto a pequenos como a grandes electrodomésticos. Nesta época pois andamos a 100, sobre todo cando hai algún tema atmosférico, algunha descarga e tal, si que a xente pois demanda máis da reparación. Se nota bastante un aumento en general, tanto en el pequeño electrodoméstico como en el grande, y se nota mucho que las cosas cada vez se estropean máis. Os servizos técnicos traballan case ao límite da súa capacidade. Hai demasiadas incidencias e falta de profesionais para facer os arranxos. Sí, o apuro é importante, eso é urgente, todo é urgente. Claro, entonces, bueno, urgente, se empezas a tomar por urgencias todas as que se poñen, non das feito. Reparacións hainas a diario, pero nesta época céntranse máis polo que nos contan en fornos, estufas ou deshumidificadores. Son traballos que requiren de tempo e moitas veces hai que arranxar varios á vez. Nós agora mesmo estamos cun aparato e, mentres tanto, temos outros a probar. Temos que andar a dúas bandas ou tres porque senón non hai tempo. E a xente, claro, é normal que quera o aparato para canto antes. Estos momentos, pois quizás, sobre todo cafeteras, microondas, la verdad es que en esta época tamén un montón de deshumidificadores están entrando seguido e estufas tamén entran bastante, sí. Moito traballo e falta de profesionais para atender todas as reparacións. Un momento puntual de avarías en que as borrascas teñen parte de culpa, pero que fan que os talleres estas últimas semanas sexan un ir e vir de xente coa urxencia para arranxar os aparatos estragados.